Hola, Xavier. Hola. Hola. Bueno, Xavier, compañía, ¿qué tal? Hola, Neto. Hola, Miguel. Hola. Benvidos. Chegastes a un lugar maravilloso na Serra de Montemayor. Estamos no campo da Santa Margarida e quero presentarvos a unha muller extraordinaria, unha das mellores tocadoras e bailadoras de Bergantiños, Olimpia. Un placer. Igualmente. Encantado. Vaya título que acaba de poñer, Xavier, eh? Qué maravilla. Gracias. Aparte, estamos nun sitio precioso, non? Estamos. Olimpia, Xavier, vos xa vos conocederes dai un montón de anos, non? Sí, pero eu non me acordo ben de cando foi, pero madre de Dios, moitos anos. Xa choveu, non? Choveu moito, pero tocamos a pandeireta, bailamos, fixemos de todo. Ostras, de que maravilla. todo, verdad? É certo, sí. Debe de haber 25 anos, Olimpia, por lo menos. Sí. Por lo menos. Ostras, que viñaches unha desas recollidas que facíades. Sí. Claro. Acórdome porque, por sorte, nas grabacións está feita a anotación. Senón, probablemente me fallaría a memoria, pero eu daba aulas de baile de pandeireta aquí, en Santa María de Torás, na Laracha. Entón xa me falaran de Olimpia, falaranme de que aquí na Santa que había unha muller que tocaba e que bailaba moi ben, e había un home que bailaba moi ben tamén, o Bonito. Bonito, ese sí que bailaba. ¡Hala, Bonita! Así, éramos todos bonitos e bonitos. Ele era Jesús, pero todo o mundo conocía por Bonito. Por Bonita. Porque ele pasaba este, hola Bonita, e pasaba un home, hola Bonito. Era sempre facía así. E cando bailaba dicía Bonita. Sí, primeira vez que fomos a Loar, tamén veu ele. E cando subiu, nós cantamos, por ese que entrou no baile, por ese que entrou agora, por ese que entrou no baile, se me toca na cabeza, tocarei a noite toda. Pero ele baila moi ben, bailaba, pobre morriu. Bailaba moi ben, era moi divertido, iba a todos os sitios. E polo que vexo, seguides tendo relación. Sí, fómonos vendo. Sí. Aquel primer encontro foi creo que no 2000. Ou no 1999 ou no 2000 aproximadamente. Por aí sería, sí. E foi ali, verdade, Sí. Olimpia. Ali fixemos unha grabación, tocaron, bailaron, e a min Olimpia ganoume xa non só por como tocaba e como bailaba, que o fai maravillosamente ben, senón pola bonomía, por bo talante, pola espontaneidade, porque é unha muller maravillosa, falangueira. Gracias, Dios mío. Todos son Cuántos piropos, alabos, todos piropos. E preguntou Leto, e dende aquela vímonos máis veces. Fixemos 2 grabacións máis, eu trouxen uns portugueses a gravarte. Sí. A Tiago Pereira, que che fixeron unha grabación ali na Fonte. E bueno, ainda o ano pasado, hai 2 anos, ainda subiches a tocar no escenario comigo, ou non? Un ano pasado. Tocar e cantar, e agora me dice, xa vas bella, para que vas tocar a pandereta? Porque mentras pode ir. Moi ben, Sí, señor. Mentras pode ir. Mentras me deixan conducir. É fruto dese, todos eses anos, ese cariño, incluíute Xavier no seu libro, non? O seu cancioneiro, que dixo? Claro. E ti que opinas acerca de aparecer nun libro como o de Xavier? Opino que me parece perfecto. Porque se quero moito a Xavier, que ele non cría, pero quero moito. Quero moito a Xavier. E pareceme perfecto que me teña aquí. Porque ademais é un recoñecemento. Claro, de que tuvo por aquí, ten aí as miñas cantijas, algunhas, todas non, pero algunhas tenas. A onde emigrastes? Eu primeiro con contrato tuve en Basilea, en Basel, un ano, pero despois vim para Ginebra. E durante ese tempo seguiches cantando? Sí, ela non toquei a pandeireta, pero eu tiña un traballo moi bo, cando vim para Ginebra, moi bo. Tei 5 anos na cociña, 5 ou 6 anos de axudante de cociña. Pero despois era unha casa solamente de xente de oficinas, e eu, cando me tiña que baixar abaixo, ao sótano, ali cantaba hasta que me cansaba. E despois, teño subido polas escaleras, e tal os oficinistas estar así, escoitando, a ver que cantaba. E eu dicía, que facedes aí? Porque conocía a moitos. Estamos mirando a ver como faz. Ostras. Éramos moita xente na casa. Os cartos non había, que eu nací na posguerra. E mira que nin había cartos nin traballo. Menos mal que eu despois aprendín a coser. Despois andaba ca máquina a cabeza de casa en casa. Teño ido hasta 5 kilómetros, andando. Olimpia, dis que non había cartos, nin para comprar pandeiretas.
Home, por eso empecé a tocar primeiro con cartón e despois con plato de porcelana. Contalles iso do plato. Plato de porcelana, a mamá tocaba, porque non había outra cousa. Entonces, nós éramos 4 rapazas, máis ou menos como a min. Mamá tocaba na nosa cociña e nós bailábamos. Ela tocaba. Foi que me ensinou as cánticas, a máis que me ensinou a tocar o plato, a máis... Así. Non terás un aí? Un plato, teño. Ai, pois despois quero ver, a ver como sona eso. Porque claro, unha pandeireta estamos cheos da vila, pero un plato xa é Mas cando máis difícil. queirades.